En 14 de setembro, o cometa interestelar batizado de 3E/Atlas desafiou todas as expectativas, explodindo en brilo e exhibindo un veo esverdeado fantasmagórico de medio milao de kilómetros de largura, 8 veces máis rico en dióxido de carbono do que en agua. Esa explosao repentina deixou até os astrónomos máis experientes atordoados, en cuanto fóruns de mensagens e canais oficiais fervilaban de perplexidade e preocupacao. No instante actual, o 3E/Atlas abanca en direcao a unha aproximacao perigosa con Marte, arrastando unha cauda antiapontada para o Sol, ao paso que a maioría dos grandes observatorios entrou en silencio. Cuanto máis perto o 3E/Atlas se aproxima de Marte, máis asustador ele se torna. O que provocou ese outlier cósmico tao fora do común? E por que dados esenciais está sumindo justamente cuando o enigma se aprofunda? As respostas cuestionan nosas nocoes sobre natureza, tecnología e sigilo. Os valores comecará a sair da lina na noite de 7 de setembro. Analistas de planilas, ans en Tokio e outros no Arizona, virán súas curvas en tempo real se contorcere malén do previsto. O 3E/Atlas, que debería aumentar o brilo en fraco es de magnetic por semana, en vez disso saltou 1,6 magnitudes en menos de 72 horas. As primeiras medicoes brutas, registradas e enviadas por amadores como Robert M. Cenor e Kayo Shimoto, registraran magnetic 10,4 ás 11 UTC e depois 8,8 pouco antes do amanecer. Pico as sim nao e mero detal, e alarme. En poucas horas, a lista de emails do cometa OBS e o fórum Cloudy Nights se encherán de pontos de dados recents. Cada marca no gráfico ultrapasando a lina de previsao. O habitual aumento gradual virou unha mura reta para cima. Salto de 1,6 magnitudes significa que o cometa refletiu de repente 4 veces máis luz do que os modelos permitían. Imagine interruptor de luz girado ao máximo no medio da escuridao. Algúns especularan que era unha erupcao, bolsao de CO2 escapando pela crosta. Outros murmuraran sobre falas nos instrumentos, efeitos de abertura, o perigo de confundir a coma extensa como verdadeiro clarao. Mas os dados continuaban a chegar. Cada nova entrada desafiando as normas antigas. Por algunhas horas electrizantes, a narrativa pertenceu aos amadores noturnos. Seus gráficos cruz, postados ao vivo, viraran o coracao de unha vigilia celeste global. Ninguén sabía o que o próximo ponto traría, mas todos captaban a gravidade. Cuando a curva de luz se rompe, o universo está sinalizando algo para o cual aínda non temos palabras. Os números impresionan. En meados de setembro, o 3E/Atlas, como núcleo nao maior que 3 km, tal vez ben menor, liberaba dióxido de carbono a unha taxa de 129 kg por segundo. Para comparar, é como caminaocino de gas congelado se evaporando a cada minuto de objeto menor que a maioría dos parques urbanos. As imagens máis nítidas do Hubble limitan o núcleo sólido a cerca de 2,8 km de diámetro. No entanto, esa aura nebulosa de gas e poeira, inchou para máis de 700.000 km de diámetro. Iso é quase o dobro da distancia da Terra á Lúa, tudo originado de grao gelado isolado. Nao se trata só de proporcoes. A composica o química en si resiste a cualquier padrao. A maioría dos cometas do noso sistema solar desperta devagar, impulsionada pelo gelo de agua que sublima conforme a luz solar se aproxima. Aquí, a agua é coadjuvante. O telescopio espacial James Webb, con seu espectro de 6 de agosto, detectou unha proporcao de dióxido de carbono para agua de 8,1. Iso nao é só raro, é algo fora da curva. A esa distancia, cometas do sistema solar geralmente exhiben máis agua que dióxido de carbono, moitas veces por factor de 10 ou superior. Os valores do 3E/Atlas inverten esa orden. O dióxido de carbono reina, como a agua en segundo plano distante e o monóxido de carbono en terceiro. A equipe do JWST, sopliderán cada espectroscopista doctora. Alessia Fronzi, destacou a irregularidade nos lancamentos iniciais de dados. Os modelos de seu grupo prevían aumento gradual de actividade a medida que o cometa se aproximaba do Sol. Mas a verdade era o efeito estufa descontrolado, con dióxido de carbono jorrando moito antes de a agua dar sinal de vida.
Nas palabras dela, estamos diante de cometa cujo motor funciona como combustível totalmente diferente. As consecuencias vao além da química. Imagens de alta resolución de redes terrestres e telescopios en órbita revelama como entremeada por filamentos de plasma poeirento, estructuras filiformes que se extenden por decenas de milares de kilómetros, contorcéndose e mudando en escalas de horas. Nao sao as nubens amplas e uniformes dos cometas comuns. En vez disso, sugeren procesos fora do equilibrio, tal vez fluxos organizados, como se o núcleo estivese cravejado de jatos ou aberturas que canalizan gas e poeira para o espaco en rajadas discretas e potentes. Tudo iso de núcleo tao diminuto que súa área superficial mal explica a producao de gas observada. A física exige pelo menos 8% de superficie ativa só para justificar a producao de agua medida, e as taxas de dióxido de carbono indican liberacoes aínda máis intensas. Modelos de elevacao de graos propoen que erupcoes de dióxido de carbono estao arremesando partículas finas de gelo submicronicas para a coma, onde elas subliman longe do núcleo, alimentando a extensa o imensa da envoltoria. Proceso raramente avistado nesa magneten. A discrepancia de escala é difícil de exagerar. Uma rocha do tamano de unha cidade envolta en unha atmósfera que ofusca planetas. Uma emissao gasosa que supera os modelos hemordens de magneten. Uma composica o química que parece unha fórmula vinda de outro sistema estelar. Por enquanto, os dados serven como alerta por si só. Algo en 3/diagonal Atlas está redefinindo as leis da física cometaria, kilo de dióxido de carbono de cada vez. A teoría das cores nao costuma asombrar astrónomos. Mas, en 16 de setembro, as leituras no espectro de 3/diagonal Atlas exigirán tipo inédito de reflexao. Pico en 518 nanómetros, ven no centro do verde, cortou o ruido de forma máis aguda e prematura do que cualquier simulacao previa. Os registros fotométricos do Yemena South detectaran o aumento primeiro. O proceso de imagens gerenciado naquela semana por Catalina Hernández marcou cada cuadro como asterisco. Súa notacao confidencial aos colegas dicía, o envelope verde rasgou o ceu preauroral como unha tocha química, algo imprevisível para esa distancia heliocéntrica. O verde nao era discreto. Observadores visuais en 3 continentes relataran o mesmo brilo fantasmagórico, frecuentemente o descrevendo como antinatural, guase eléctrico. Para especialistas en química cometaria, esa tonalidade indica C2, carbono diatómico, iluminado pela radiacao ultravioleta solar. Habitualmente, cometas reservan seu verde para o interior do sistema solar, como pigmento florescendo apenas cuando a luz solar disocia moléculas orgánicas. Aquí, o fenómeno surgiu semanas antes do esperado e con unha intensidade que contrariaba todos os manuais. A equipe de Hernández cuantificou a forca das linas de Sao e descubriu que ela competía como os cometas máis luminosos já catalogados, a pesar de Atlas aínda estar distante do calor solar. A explicación técnica é direta no papel. A fluorescencia do C2 resulta de material carbonáceo liberado e activado conforme o cometa aquece. O que nao é directo é o momento. Modelos baseados en décadas de observacoes de cometas antecipan aumento gradual. Duas linas ascendendo ao ultrapasar limiares térmicos no núcleo. Atlas desconsiderou o roteiro. Espectrógrafos do Chile, Polonia e a Bahía exhibiran o mesmo pico precoce. A lina verde emergindo do ruido de fundo como unha certeza que mal deixaba espaco para incertezas. Hernández defendeu a prudencia, distribuindo imagens brutas e procesadas lado a lado, alertando para o perigo de artefatos digitais. Nao estamos perseguindo fantasmas, escreveu ela. Mas nese dominio, fantasmas poden parecer auténticos. Aínda asín, o acordó se consolidou. O verde era genuíno, nao unha ilusa óptica. A coma do cometa, já expandida a escalas planetarias, agora exhibia unha marca espectral que a distinguía de cualquier outro visitante interestelar. Algúns cogitaban unha EGK ultradensa de cadellas de carbono, ou outros unha química exótica originada no verco remoto do objeto. Cada teoría ampliaba o enigma, mas nenhuma esclarecía por que o verde surgiu tao cedo ou por que relucia con tal vigor. O espectáculo era cativante.
Por algunas noites en meados de setembro, o CEU apresentou o show que desafiaba tanto a distancia cuanto as previsoes. Os dados narraban unha saga de energía e turbulencia, de moléculas desintegradas e reconstituídas no vacuo gélido entre estrelas. Mas por tras de cada exame, unha dúbida persistía. Que tipo de corpo celestial ostenta o halo esmeralda antes do tempo? E o que máis se esconde en súa luminosidade? O jato de luz, afiado e voltado para o Sol, dividiu o envelope do cometa logo após 9 de setembro. Nao unha cauda común, era unha anticauda, filamento de poeira aparentemente direccionado de volta ao Sol, contrariando a regra clásica de que as caudas cometarias sempre se afastan do vento solar. A geometría desa ilusao é incomún. 3/diagonal Atlas abanca en unha órbita retrógrada, quase 175 grados desalinada da eclíptica, e a lina de visao da Terra corta o plano de poeira quase de raspao. Por algúns días, o disco de poeira do cometa e o ponto de observacao se alinaran de modo tao preciso que partículas ejetadas meses antes, agora atrasadas ben atrás, parecían projetarse a frente, en direcao ao Sol, gracas a perspectiva engañosa. E o alinamento pasajeiro, más que transforma a poeira do cometa en pico luminoso, capturado en esposícoes profundas da Polonia ao Chile. Contudo, a anticauda é apenas o inicio do misterio. A equipe de polarimetría da Universidade de Varsovia, sob lideranca do Dr. Marek Novak, realizou barreduras en ángulo de fase de apenas 7 grados. Seu achado, mínimo de polarizacao negativa de menos 2,7%. No universo da ciencia cometaria, iso soa como alarme. A maioría dos cometas oscila entre menos 1% ou menos 2% neses ángulos. Unha marca de graos de poeira porosos e irregulares, espalando a luz solar de volta a súa origen. Aquí, o valor é máis profundo, máis intenso do que en cualquier cometa recente, incluindo o notorio Siding Spring. Os números indican nao apenas poeira, mas unha estrutura poeirenta. Partículas organizadas, tal vez alinadas, en filamentos ou laminas densas o suficiente para polarizar a luz alén do habitual. O que podería moldar tal arranjo? A química fornece unha pista. A coma de Atlas transborda dióxido de carbono, volátil capaz de impulsionar jatos violentos e graos submicronicos finos para o espaco. Se o degaseamento for direccionado por fraturas, aberturas ou até forcas electrostáticas na coma, a poeira podería ser arrastada en fluxos coesos, cada funcionando como polarizador minúsculo. Os dados do grupo de Varsovia, verificados con imaxens amadoras da mesma semana, revelan que o brilo e a polarizacao dos antirrastros atingen o pico simultaneamente, sugerindo unha origen compartilada. O ángulo de fase é crucial. Aos 7 grados, a luz solar incide quase tangencialmente sobre o PO, intensificando o efeito de retroespalamento. A polarizacao negativa nese ángulo é característica de agregados de alta porosidade, aqueles formados no frío e na escuridao do espaco interestelar. Contudo, a intensidade da medicao, de menos 2,7%, leva o achado a territorios inexplorados. Nen un cometa conocido do sistema solar exhibe o mínimo tao profundo aliado ao pico de poeira tao estruturado. Por enquanto, o antirrastro permanece como enigma mudo, evidencia visible de que a poeira ao redor de 3/diagonal Atlas nao é unha nube aleatoria, mas algo máis organizado e intencional. Se esa orden resulta da física natural dos cometas ou indica algo criado artificialmente aínda é unha que está en aberto, mas cada nova observacao aponta para unha estrutura ao mesmo tempo bela e inquietante. Unha geometría cósmica que resiste a explicacoes simples. 3 de outubro de 2025 está marcado en vermelo en todos os calendarios das misoes. Nese día, 3/diagonal Atlas pasará por Marte a unha distancia de 0,19 unidades astronómicas, cerca de 28 miloes de km en unha temporada já repleta de encontros con cometas e asteroides. Este é o único visitante interestelar próximo o suficiente de planeta. A chance é rara e pasajeira. As sondas en órbita de Marte como a Mars Reconnaissance Orbiter, o Cassis no ExoMars Trace Gas Orbiter, o HRSC na Mars Express enfrentam tabuleiro de opcoes complexas. Emails internos, citados depois en resumos de imprensa da ESA, descreven ambiente dividido.
Equipes científicas presionando por cada imagen posible. Operacoes avaliando os perigos de redireccionar naves con aviso curto. A efeméride do objeto e actualizada guase diariamente, deixando pouca margen para falas. Cada sonda tem suas limitacoes. Ángulos de painéis solares, largura de banda de dados, margens de seguranca dos instrumentos. A janela para capturas de imagen dura horas, nao días. O cenario EUM-CUM bulicao. No final de setembro, 414p/diagonal Perijo atravesa o perihelio. 2/diagonal Borisov gana manchetes con su propia aproximacao a terra. A 6/diagonal Lemen segue rumo a UM rocar como sol en novembro, en cuanto una onda de asteroides menores cruza o sistema solar interno. O resultado é una especie de triagem observacional. Directores de misoes precisan decidir. Gastar recursos valiosos en UM cometa cujo comportamento está reescrevendo as regras ou manter as campanas agendadas e arriscar perder UM evento único en Geracoes. Nos bastidores, a tensao creste. O ensame de objetos lotando o ceo outonal so amplifica a presa. Cada albo en potencial é comparado a singularidade de 3/diagonal Atlas. Súa origen interestelar, súa coma dominada por CO2, seu histórico de desafiar previsoes. Horarios SAO reescritos. Protocolos de imagen, habitualmente fixados meses antes, SAO descartados e reconstruídos da noite para o día. O estrese operacional é tangível. Toda alteracao trazo risco de dados perdidos ou, paie, violacoes de seguranca de instrumentos. Ainda así, o caso científico é irresistível. Nenuma sonda marciana capturou UM cometa interestelar tao perto de UM planeta. Os dados, se obtidos, podem esclarecer que esto es sobre estrutura do PO, ejecao de gases e a física básica de objetos visitantes de além do sistema solar. A medida que 3 de outubro se aproxima, a sensacao de uma oportunidade única e irrepetível domina. O ceo está agitado, mas por algumas horas, todos os solares automáticos e humanos se fixam en UM so objeto. O resultado nao so preencherá uma lacuna en uma temporada lotada de descobertas. Ele definirá o tom para como a ciencia planetaria ri cuando o cosmos inaugura UM novo capítulo de caos. Para calibrar as anomalías do cometa 3/diagonal Atlas, a referencia ven de seus dois predecessors interestelares. O 1/diagonal Oumuamua en 2017 e o 2/diagonal Borisov en 2019. Ambos revolucionaran capítulos da ciencia planetaria, mas de maneiras marcadamente distintas. Oumuamua surgiu como UM Enigma. Sem coma, sem cauda, uma curva de luz que variaba como rotacao, mas sem liberacao de gases. Súa trayectoria pelo sistema solar desviou levemente do camino ditado apenas pela gravidade. Sutil, persistente e aínda inexplicada. Borisov, ao contrario, foi o cometa interestelar clásico do manual. Seus gases e poeira obedecerán as normas, como agua e monóxido de carbono impulsionando a actividade, e súa curva de brillo alinada a modelos para visitantes do sistema solar. Os números batían. A física se sustentaba. Cientistas, cautelosos con reacoes exageradas a estecoes, basearan as expectativas para 3/diagonal Atlas neses exemplos. Eles prepararan os pipelines de dados con rutinas testadas no aumento estável de Borisov e no silencio teimoso de Oumuamua. A previsao era uma curva de luz que crestería como a distancia heliocéntrica, uma coma que se expandiría junto ao aquecimento solar, uma ejecao de gases que tracaría UM arco familiar e previsível. Conjuntos de dados de aceleracao, de telescopios terrestres e espaciais, estaban prontos para detectar cualquier desvío do movimento gravitacional, así como ficerán como a deriva curiosa de Oumuamua e o perfil clásico de Borisov. As primeiras semanas de monitoramento seguían de perto as previsoes iniciais. As medicoes fotométricas precoces revelaban UM aumento suave, do tipo que se encaixa perfeitamente nas simulacoes de cometas. Verificacoes de aceleracao realizadas por grupos no JPL, ESA e Harvard nao detectaran indicios de impulsos nao gravitacionais. O cometa seguía súa trayectoria hiperbólica con exatidao. Súas solucoes orbitais dispensaban ajustes adicionais. Por UM instante, o 3/diagonal Atlas parecía UM eco do Borisov. UM intruso,
sem dúbida, mas que respeitaba as normas. Eis que setembro chegou. O salto na magnetn, a coma descontrolada, o espectro dominado por CO2. Cada dado fresco ampliaba os limites do esperado. Pesquisadores no Centro de Planetas Menores e no Centro de Coordenacao de NEOS basculábamos registros de Aceleracao, cacando vestigios do efeito Moa de Oumuamua. Nada apareceu. A rota, pelo menos até agora, continua puramente gravitacional. A irregularidade, ao que parece, reside na o no percurso, mas na física, na química, na composica ou na luminosidade, e na o no movimento. O padrao inicial, outrora reconfortante, agora delineia o enigma. As probas indican na o UM cometa fugindo das regras, mas o M cuja dinámica interna desafía tudo o que a ciencia já registrou. Sem unha proba irrefutável de forcas nao-gravitacionais, a atencao se volta para a composica o química e o peo do objeto, onde as verdadeiras discrepancias e quica as explicacoes se encontran. As hipóteses florestem onde os fatos escasean. Anocao de que o 3/diagonal Atlas ultrapasa categoría de cometa, actuando como unha sonda disfarcada, UM artefato tecnológico ou o primeiro hóspede intencional de outra estrela. Os debates se apoian en tres fundamentos. Primeiramente, a coma do cometa, regida pelo dióxido de carbono en vez da agua, evoca o M motor operando con combustível exótico. O CO2, sustentam, vai além de UM simples volátil. Na configuración adecuada, serve como propelente. A mecánica nao é fantasía científica. O aquecimento solar directo pode activar jatos de dióxido de carbono. En tese, unha estrutura projetada para captar e ejetar ese gas podería alterar a direcao ou, no mínimo, modular o brilo. En segundo lugar, a polarizacao. A medica o da equipe de Varsovia, de menos 2,7% en UM ángulo de fase de 7 grados, representa o mínimo máis profundo já anotado para cualquier cometa nos últimos anos. Algúns padstes rotulam iso como indicio claro de poeira organizada ou filamentos artificiais. Académicos contestan, invocando experimentos laboratoriais, graos fractais de alta velocidade poden gerar efeitos parecidos, sobretudo se carregados e alinados por forcas electrostáticas en unha coma rica en CO2. A ciencia é confusa, mas as conjecturas sao elegantes. Orden no lugar do caos. Unha geometría que suxere propósito. Terceiro, o vacuo de dados. As imagens ausentes de setembro e o mutismo dos grandes observatorios viraran lena para 1000 teorías. Sería esa lacuna UM mero subproduto da elongacao solar e das agendas apertadas, ou sinal de controle informativo? Influenciadores apintan como UM esquema, unha cortina baixada ben cuando o objeto fica máis intrigante. Cientistas, por súa vez, atribuen ao mesmo empecilo que asombra todo cometa en conjuncao, margens de seguranca, atrasos nos procesamentos e a geometría implacável do sistema solar interno. O paradoxo de Fermi paira ao fundo. Se o cosmos pulula de vida, por que nao se esconder entre ensames de detritos naturais? Por que nao infiltrar unha sonda no ruído estatístico de cometas e asteroides? O cenario de engenaria encanta. O dióxido de carbono como camuflaje e combustível. A polarizacao como sinal codificado. O apagao como interrupcao calculada. Contudo, cada afirmacao equilibra na fronteira do verosímil. Sempre UM paso a frente das evidencias. Por ora, os dados respaldam apenas o visível. UM cometa que viola as convencoes, mas nao as leis da física. O maíz e UM espelo devolvendo nosa ansia por sentido no veicio entre os aineis. As imagens de Hulodouble seguen disponíveis, e os espectros de 6 de agosto do JWST pasaran pelo procesamento sen tropecos. Mas, como brilo e o comportamento do cometa acelerando para além do previsto, o ritmo das divulgacoes públicas vacilou. Nenuma nova imagen do HST ou JWST surge nos registros oficiais de setembro. A agenda do Yemenar, normalmente UM guía aberto, nao exhibe reservas para o 3/diagonal Atlas no período crucial en que a curva de luz desviou do roteiro. A distancia angular do cometa ao Sol, que era UM como do 45 grados no final de agosto, despenca para 30 grados até o fin do mes.
Para OHST e o JWST, eses valores sao limites rígidos. O perigo aos instrumentos ópticos e electrónicos é innegociável. Até telescopios terrestres, con suas restricoes de horizonte e crepúsculo, enfrentan janelas encolendo en cuanto o cometa se aproxima do Sol no ceu preauroral. Redes de amadores proseguen compartilando anotacoes e fotometría, mas os dados de alta resolucao e multibanda dos observatorios principais estao ausentes do acervo público. As asesorias de imprensa, tao activas nas campanas de julio e agosto, nao emitem alertas recents. O risco nao é de trama conspiratoria, más de UM.cego. Objeto reescrevendo as normas da física cometaria, justamente cuando os melores solos do mundo sao compelidos a desviar o olar. Para que me acompana a narrativa, a escasez de setembro serve de alerta. Ás veces, os desafíos máis fascinantes do universo. Os atos subsequents se desenrolan por tras de UMBU de procedimentos habituais, normas e configuracoes espaciais. Cada fenómeno notável no ceu gera seu propio añel de perigos. Contudo, o 3/diagonal Atlas impeliu os especialistas en modelaje de escenarios a sesoes nocturnas prolongadas e estimativas angustiantes. A escasez de informacoes en setembro vai alén de mero aborrecimento. Representa unha brecha en que as condutas máis instáveis do cometa podense manifestar sen ser detectadas. Para os profesionais dedicados a calcular o improbável ao longo de súas trajetorias profesionais, esta é a fase das hipóteses reflexivas. O que ocorre se o núcleo se partir, oculto pela luz solar? Sería posível que unha erupcao abrupta, invisível da Terra, desviase a trajetoria o suficiente para modificar o sobrevoo de Marte ou lancar o ensame de fragmentos en rotas inéditas pelo sistema solar? Os cálculos sao ao mesmo tempo desalentadores e cativantes. Impulso delta V de 10 km por segundo, liberado en unha única ejecao intensa, podería transformar sobrevoo remoto en impacto directo sobre Marte. Iso nao constitui unha previsao. Trátase de unha análise de sensibilidade, unha indicacao de wow mínima alteracao basta para que os dados cósmicos caian en resultado distinto. A fragmentacao micrométrica, o desprendimento gradual de lascas geladas, se revelaría por medio de aumentos periódicos sutis na luminosidade. Pena que os telescopios máis avancados do planeta nao pudésem observar sen interferencia do brilo. Nenun indicio dese tipo foi validado, mas a falta de probas nao equivale a proba de inexistencia. O cometa reapareceu á vista no final de novembro, instantes antes de súa aproximacao máxima a Terra, a 1,88 unidades astronómicas en 19 de decembro, proporcionando a oportunidade inicial de inspeccionar trilas de detritos, explosos recents ou desvíos discretos na rota. A sociedade busca esclarecimentos, mas a comunidade científica aguarda desenvolvimentos en comunicacoes reservadas e relatorios internos. A terminología é cautelosa. Janela de risco. Vigiar saínas de cisao. Acompanar dispersoes mínimas. As implicacoes sao de orden cognitiva, nao vital. O que escapa no ponto cego nao compromete a seguranca, mas a chance de observar o objeto interestelar incomún redefinindo as regras do jogo. Os tres fundamentos permanecen firmes. Unha curva de luz que desafiou todas as projecoes, unha atmósfera de dióxido de carbono expansao descontrolada e o grau de polarizacao de poeira que resiste a cualquier encaixe nos padroes convencionais. En cuanto o veu nao se disipa, os modeladores de escenarios proseguen con súas simulacoes, cientes de que o próximo capítulo hinges no que o cosmos opta por exhibir. En 14 de setembro de 2025, o Centro de Planetas Menores registrou o pico de +1,6 na magnet da luminosidade de 3/diagonal Atlas, provocando unha reacao mundial. Análises espectroscópicas rápidamente identificarán unha coma dominada por dióxido de carbono, con máis de 700,000 km de extensao, ao redor de núcleo inferior a 2,8 km de diámetro. Leituras anómalas de polarizacao, atingindo -2,7% próximo ao ángulo de fase de 7 grados, continúan sem explicacao pelos modelos actuais de cometas. A pesar de capturas públicas do HST, JWST e Gemini até o final de agosto, as divulgacoes de dados de setembro rarearan,
sem justificativa oficial além de períodos de dados exclusivos e limitacoes geométricas de observacao. Nenuma aceleracao nao gravitacional ou emisoes de radio foi atestada. En cuanto 3I/diagonal Atlas sobrevoaba Marte a 0,19 unidades astronómicas en 3 de outubro, grande parte de seu perihelio ficou encoberta pelo Sol. Seja quais forem as origens desas peculiaridades física natural rara ou procedencia desconecida, os indicios até agora indican unha lacuna genuína en noso saber. A medida que novas informacoes surgem após a conjuncao, as resolucoes, se existirem, virá o do que for observado, e nao do que for conjecturado.